O Concello de Vilagarcía e a Xunta chegan por fin a un acordo para a apertura do albergue de peregrinos de Carril. A administración local cederá o edificio ao Goberno galego por 30 anos. A cambio, a Xunta comprométese a dotalo de persoal e de mobiliario e a asumir a súa xestión. Deste xeito, o albergue pasará a formar parte da rede oficial do Camiño de Santiago e, polo tanto, a ser explotado pola Sociedade Anónima de Xestión do Xacobeo. Que tal, saudos? O grupo Otusa presenta un ERE para todo o cadro de persoal do balneario da Toxa. Son 36 os traballadores afectados. A compañía anuncia a transformación do complexo coa externalización do balneario e a supresión dos servizos de restauración e sala, que pasará a ofrecer só almorzos. Esa externacionalización supará o despido de 15 persoas que non terán opción de negociar porque non se contempla unha subrogación dos empregados. A CIGA carga contra esta decisión empresarial. Os taxistas de Ribeira estrean nova localización. A parada está disponible xa na praza Heroínas de Sálvora fronte á estación de autobuses. O Concello veuse na obriga de realizar este cambio de localización debido ao inicio das obras de remodelación da rúa Otero Pedrallo. Alfonso Rueda indica que a rehabilitación do Pazo de Lourizán é unha prioridade para o goberno galego e anunciou que as obras comezarán o vindeiro ano co obxectivo de que estean rematadas no 2027. O presidente da Xunta foi o encargado de inaugurar en Pontevedra unha exposición cos traballos finalistas no concurso de ideas para os novos usos do Pazo. A Xunta vai destinar máis de 17 millóns de euros á restauración do histórico inmoble. Abre en Pontevedra o mercado solidario da Asociación Española contra o Cancro. Estará disponible ata mediados de xaneiro no local da Rúa Oliva número 24, de luns a sábado, unha iniciativa que sempre conta con moi boa acollida na cidade e que serve para recadar fondos para a entidade. Con esa recadación poderán atender a doentes oncolóxicos e as súas familias. E conta atrás para a segunda edición da Media Maratón Concello de Vilagarcía. A proba vaise celebrar o vindeiro día 24 deste mes. Nestes momentos hai xa máis de 400 persoas inscritas e a previsión é chegar aos 700 corredores. Trátase dun circuito homologado con epicentro no auditorio. O percorrido unirá o centro da cidade con Vilaxoán e Carril. E completamos a portada deste venres celebrando o nomeamento do rianxeiro Alfonso Daniel Rodríguez Castelao como primeiro presidente de Galicia, un recoñecemento aprobado hoxe por unanimidade no Parlamento galego. Castelao foi o primeiro presidente do denominado Consello de Galiza, considerado o depositario da vontade de autogoberno do pobo galego expresada nas urnas o 28 de xuño de 1936 coa aprobación do Estatuto de Autonomía. Trasladando os nosos parabéns aos rianxeiros, comezamos as novas do día. O Concello de Vilagarcía e a Xunta chegan por fin a un acordo para a apertura do albergue de peregrinos de Carril. A administración local cederá o edificio ao goberno galego por 30 anos. A cambio, a Xunta comprométese a dotalo de persoal e de mobiliario e a asumir a súa xestión. Deste xeito, o albergue Carrilexo pasará a formar parte da rede oficial do Camiño de Santiago e, polo tanto, a ser explotado pola Sociedade Anónima de Xestión do Xacobeo. O acordo deberá ser aprobado no pleno deste mes de novembro e, acto seguido, será ratificado coa asinatura dese acordo entre o alcalde da cidade, Alberto Varela, e o director de Turismo de Galicia, Xosé Manuel Merelles. Tendo en conta todos os prazos administrativos, o edificio da Rúa Santiago de Carril podería comezar a prestar servizo nas primeiras semanas do vindeiro ano. A conversión da antiga ampliación da Casa da Cultura Carrilexa en albergue supuxo un investimento dun 600.000 euros por parte do Concello co apoio da Deputación. Foi posto á disposición da Xunta a finais de 2022. O grupo Otusa presenta un ERE para todo o cadro de persoal do balneario da Toxa. Son 36 os traballadores afectados. A compañía anuncia a transformación do complexo coa externalización do balneario e a supresión dos servizos de restauración e sala, que pasará a ofrecer só almorzos. A externalización deste servizo suporá o despido de 15 persoas que non terán opción de negociar porque non se contempla a subrogación dos empregados. O resto dos traballadores afectados sí que van poder negociar con
con reducións de xornada ou cambiando de contrato indefinido a fixo discontinuo, porque outra das novidades para estas instalacións é que serán só de tempada e non van a abrir todo o ano. A CICA carga contra esta decisión empresarial, acusan a Otusa de pretender eliminar o maior número posible de xente. Mais asuntos, o PP de Boiro denuncia de novo o abandono no que se atopan varias instalacións municipais. Neste caso, poñen o foco na pérgola que hai no Parque da Cachada, o carón da Casa da Cultura. Para os populares este é un exemplo máis da deixadez do equipo de goberno. Esta pérgola leva máis de un ano apuntalada, con riesgo para se algún cativo se mete dentro aí, pues bueno, pode pasar, os cativos nunca se sabe o que se fai, non? Por moito a vigilancia que teñan, e pode haber un accidente. Pero o que é máis triste non é eso. Desde o Partido Popular sabemos que a madeira para acabar a obra está lista. Por que non se paga esa madeira? É certo que non se lle pagan aos provedores, por que non se atenden ás necesidades do Concello? E dice, o interés xeral, señor Martiño, é ter abandonado isto. Esa falla de mantemento é evidente tamén noutros espazos e instalacións municipais. O PP tamén denunciou o estado no que se atopan as pistas de tenis e tamén as de skate de a Boqueira de Anegral. As pistas de aquí abaixo da Boqueira de Anegral. Quitáronse certos obstáculos da pista de skate. Non sabemos nada, vai máis alá dun ano desde que se retiraron, non se han repuesto. Os nosos cativos, os nosos xóvenes queren disfrutar desa pista de skate. Ese era un centro de diversión donde máis rapaces había. Se han retirado e non se han puesto. Eso sí, se han subido os seus sueldos. Os populares tamén se queixan duns vertidos que se están a realizar diante da entrada do parking de a Boqueira, ao parecer procedentes de restos recollidos pola barredora municipal. O que é máis grave? Fai desto 2 anos nos denunciábamos unhos vertidos que se facían ao lado dos depósitos. Hoxe vimos a denunciar outro. Se ha alquilado unha barredora que anda por todo o pueblo recollendo follas, recollendo maleza e toda esa historia, e resulta que se está vaciando esos restos en frente á entrada do parking da Boqueira da Negral. Esa é a xestión medioambiental do Concello. Esa é a realidade, é un abandono. É interés xeral eso, señor Martiño, ou xa non é interés xeral manter o Concello e atender as cousas. Usted ten un concejal de obras e un concejal de servicios que están cobrando dedicación exclusiva por atender isto, o mantenimento do que hai. Xa non lle pedimos que faga cousas novas, manteña o que hai. E seguimos agora en Ribeira porque os taxistas da cidade estrean nova localización. Agora están na Praza Heroínas de Sálvora fronte á estación de autobuses. O Concello veuse na obriga de realizar este cambio de ubicación debido ao inicio das obras de remodelación da rúa Otero Pedrallo que forman parte do proxecto de reforma da Praza do Centenario. Segundo indican dende o Concello, o traslado realizouse de mutuo acordo cos taxistas tras explorar diversas alternativas. Coa nova localización diante da estación de autobuses búscase mellorar a funcionalidade do servizo, facilitando a veciñanza a conexión entre diferentes medios de transporte e ofrecendo unha experiencia máis cómoda e eficiente para todas as persoas usuarias. Ademais, para garantir o confort dos taxistas e das persoas usuarias, a Brigada de Obras Municipal instalou unha marquesiña que dará cubillo nos días de chuvia e instalouse tamén a cabina na que estará o servizo telefónico. A Deputación de Pontevedra aprobou hoxe en Xunta de Goberno convenio de colaboración co Concello de Pontevedra para as obras de conexión entre a Avenida de Marín e a Rúa Rosalía de Castro, a coñecida como Vía de Mollabao. O proxecto conta cun orzamento próximo aos 1,3 millóns de euros e estará financiado íntegramente pola institución provincial. Estas obras van a estar financiadas na súa totalidade pola Deputación de Pontevedra e deberán estar rematadas antes do 31 de decembro de 2026. A actuación vai a permitir desconxestionar e diversificar o tráfico ao seu paso pola rúa Rosalía de Castro, derivando hacia a Avenida de Marín, ademais de crear espazos máis amplos para os peóns, por suposto, garantindo en todo momento a seguridade e a mobilidade sostible e tamén o calmado de tráfico. E seguimos desta maneira, investindo na cidade de Pontevedra, desde a lealdade institucional e a estreita colaboración co Concello.
E a Deputación, neste caso da Coruña, publica as bases dun total de 5 liñas de subvencións destinadas ás entidades sen ánimo de lucro de toda a provincia que actúen no ámbito dos servizos sociais e a igualdade durante o 2025. Poderán solicitarse xa a partir de hoxe ata o vindeiro 16 de decembro. O orzamento para este fin ascende a 3,8 millóns de euros. Estas axudas van destinadas a apoiar programas de atención psicosocial e intervención socioeducativa, a acción sociolaboral ou inserción laboral, entre outras. Na comarca do Barbanza e de Muros e Noia son varias as entidades que poderán acollerse a este tipo de axudas, como é o caso de Ámbar e Amicos, a Asociación Antidroga Renacer, a Disbismur, o Colectivo Pro Saúde Mental Misela ou a Creva e tamén a ONG Abas. Xa se pode visitar en Pontevedra a exposición Lourizán Presente, Pasado e Futuro sobre os traballos finalistas no concurso de ideas para os novos usos do Pazo. Amósanse os 7 proxectos arquitectónicos que chegaron á fase final. Poderán visitarse na sede da Fundación ata o 13 de decembro. A exposición foi inaugurada este xoves polo presidente da Xunta. Alfonso Rueda resaltou que a rehabilitación do Pazo de Lourizán é unha prioridade para o goberno galego e anunciou que as obras comezarán o vindeiro ano co obxectivo de que estean rematadas no 2027. A Xunta vai destinar 17 millóns de euros á restauración e posta a disposición da cidadanía destas instalacións. Rueda fixo fincapé no valor arquitectónico e na importancia histórica que ten este edificio para a cidade de Pontevedra e explicou que, tras a rehabilitación, o Pazo de Lourizán vivirá un novo rexurdimento, dixo, xa que seguirá sendo un centro de referencia forestal e contará cunha área para exposicións, un espazo público multiusos e un hotel de 4 estrelas. Estamos no principio dun proceso no que eu pido a todo o mundo que nos acompañe, como creo que nos estades acompañando, deste resurdimento, sin tempo non era, desa maravilla oculta que estaba ali, pero que non sabíamos ver, que era o Pazo de Lourizán e todo o que significa. Creo que ahora podemos estar empezando a facer as cousas ben. Se estas pedras nos escoitaran falar, nos dirían que levaban anos e anos e anos escoitando decir que algo había que facer con Lourizán, pero con Lourizán nada se facía. E, polo tanto, ora imos facelo e non podemos estar en mellores mans. Bueno, xa se están a ver aí na pantalla e a rapazada do Colexio Pilar Maestú Sierra da Pobra estánse encargando eles mesmos de renaturalizar unha parte do patio do seu centro educativo. Ampliamos despois da publicidade. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O alumnado do Colexio Pilar Maestú Sierra da Pobra encárgase de renaturalizar unha parte do patio do seu centro educativo. Vai ser froito dun proxecto socioeducativo e ambiental no que, ademais do colexio, está implicado o Concello. Este espazo a carón do colexio será o centro da súa actuación. Serán os propios nenos os encargados da súa rexeneración, no marco dun proxecto educativo e medioambiental, no que, ademais do centro educativo, participa tamén o Concello. Este proxecto é un proxecto socioeducativo que consiste na renaturalización dun espacio, dunha finca que hai aquí agnesa, para que os rapaces pois a podan utilizar como zona de xogos e tamén de aprendizaxe. O vamos a financiar nesta primeira, no que era a primeira parte, que se inicia hoxe ata primeiros de decembro, con un orzamento do arredor de un pouco máis de 15.000 euros, e decirvos que ten varias fases e que para nós son uns tipo de proxectos importantísimos, porque non só sirven para regenerar o que é un espacio de maneira ambiental, sino que tamén nos sirven para que todos, tanto nenos como adultos, tomemos conciencia de que debemos coidar nosa terra, debemos coidar noso planeta e debemos de ter en conta todo o que é ao redor do que é o medio ambiente. Para a comunidade educativa, o proxecto ten un interés especial porque se trata dun proxecto colaborativo onde a colaboración de varios sectores e varias persoas implicadas no proxecto vai a dar lugar a un espazo para os nenos e para as nenas que vai a ser importante, ¿no? Estamos nun entorno natural, rodeados de natureza por todas partes, e o que queríamos era un patio que se enmarcara en ese espacio e fora parte e dera resposta á esencia mesma do noso patio.
O proxecto, cunha duración a 2 anos, consistirá basicamente na creación dun espazo sostible, coa plantación de diversas especies de plantas e arborado, e tamén a incorporación de elementos de xogo, entre eles as cabanas realizados polas propias crianzas. O espazo lúdico que se vai tamén a integrar nese espazo natural quere extraerse do que nos compartiron da comunidade escolar, o sea que os nenos son os diseñadores. Este ano pois, contamos con facer estruturas vivas, esas cabañas que eles tanto disfrutan facendo. E como inicio deste proxecto, a modo simbólico, os rapaces xunto co propio profesorado do centro e tamén varias familias que quixeron participar nesta iniciativa realizaron unha especie de ritual que serviu de recoñecemento e agradecemento á natureza por todo o que nos dá e o que nos seguirá dando. Este venres abriu en Pontevedra o mercado solidario da Asociación Española contra o Cancro. Estará dispoñible ata mediados de xaneiro no local da Rúa Oliva número 24, de luns a sábado. Unha iniciativa que sempre conta con moi boa acollida na cidade e que serve para recaudar fondos para esta entidade. Dende a asociación quixeron antes de nada agradecer a xenerosidade de todas as persoas que doaron produtos para poñer á venda no mercado. Tamén animaron a xente a chegarse ata ali para mercar algúns deses obxetos que poden servir para un mesmo ou para agasallar polo Nadal. Con esa recadación poderán atender a doentes oncolóxicos e as súas familias. Unha pequena axuda para un colectivo que precisa moitos fondos para poder seguir prestando uns servizos dignos e de calidade. El local es un local espléndido, la gente generosísima, ha donado muchísimas cosas y ahora solo esperamos que los pontevedreses se vuelquen en venir a comprar. Como ya sabéis, todo esto es para recaudar dinero para la atención que le damos a los pacientes y a los familiares. En estas fechas de Navidad son unas fechas muy tiernas, como con muchas necesidades las familias, pues también nos ayudará en la bolsa que tenemos económica. Tenemos cosas de plata, tenemos mucha cristalería, que están muy bonitos, están nuevos, algunas cosas nuevas, porque nos mandan también, aparte de cosas usadas, cosas nuevas también. Algún comercio que cerró, nos traen cosas, y menos ropa y calzado que no tenemos, después juguetes y todo, siempre que vengan en buenas condiciones. Esta tarde arrancou en Pontevedra a terceira edición de Eles Mostra Moda Home. O evento celebrase entre hoxe e este sábado no Liceo Casino da cidade, logo de pasar por Málaga e Vigo. Tratase da única pasarela de moda masculina española. Este sábado haberá un foro de debate presentado pola modelo e actriz Diana Nogueira. Xa pola tarde, do mesmo xeito que hoxe, continuarán os desfiles. Ali poderemos ver creacións de Breva, Leborato ou Pedro Gómez, entre outros. No desfile deste venres subiron a pasarela propostas de César Moreno, Bólido ou Lusan. Eles é un proxecto creado polo estilista de moda e produtor de televisión pontevedrés Carlos Volta, que ten máis de 40 anos de experiencia nestes sectores. E da moda imos ao teatro. A Asociación Francisco Lorenzo Mariño de Aguiño iniciará mañá sábado unha nova edición da súa mostra de teatro. Será un total de 4 funcións. Como en edicións anteriores, o ciclo terá un carácter solidario e todo o recadado irá destinado aos damnificados da Dina de Valencia. Un total de 4 funcións se integran este ano a 15 edición da mostra de teatro Francisco Lorenzo Mariño de Aguiño. Desenvolveránse ao longo deste mes de novembro e a primeira fin de semana de decembro. A primeira das funcións xa este sábado a cargo do grupo Charamela de Melide, coa obra Quen o diría. Este sábado 16 de novembro inauguramos co grupo Charamela de Melide a obra Quen o diría. Despois temos o sábado 23 de novembro o grupo O Pedroso de Narón con A Inmortal. Seguimos o sábado 30 de novembro co grupo Chumpá de Cuntis e a obra Sombras na noite. E finalizamos o sábado 7 de decembro, fin de semana importante, fin de semana de ponte longa, co grupo Disfunción Continua de A Estrada e a obra Entrañas Negras. Co cal, convido-vos a todos a vir. Hai variedade, non, nas temáticas, hai comedia, hai tamén máis drama. Eu, xa vos digo, estarei nas que poda, como xa estiven o ano pasado, non? E seguro que está ateigado de xente. A entrada a todas as funcións será de balde,
pero como en edicións anteriores, terá un fin solidario, este ano destinada a recoller donativos para os damnificados pola Dina de Valencia. Neste caso decidimos destinar aos damnificados pola Dina en Valencia e facelo a través do proxecto de Pegasus que levan a cabo nesta ocasión os nosos veciños Rubén Lijó e Francisco García, tamén de Aguiño, do noso pobo, e pensamos que será a mellor maneira de colaborar cos damnificados desta tragedia. E xa o fixemos adiantándolles unha doazón de 500 euros e recaudaremos os donativos que a xente nos queira traer ao longo destes sábados, e se recaudan máis cartos serán integramente para este fin, e se recaudan menos, pois a asociación o asumirá como xa o anunciamos. As funcións serán todas eras ás 8 da noite no Conservatorio. Dende a entidade organizadora quixeron agradecer tamén a colaboración de diversas entidades que coas súas aportacións fan posible a realización da mostra, como é o caso da Concellería de Cultura, a Deputación da Coruña e tamén diferentes empresas e negocios locais. Teatro e agora Maxia. Este vindeiro domingo arranca en Lousame o Festimaxia. Este ano serán dúas as actuacións programadas dirixidas a público infantil. O mago Cayetano Lledó abrirá o festival este domingo ás 7 da tarde co espectáculo Show Máxico. A seguinte sesión será o sábado 23 de novembro ás 6 da tarde coa presenza do mago Teto con Rockin' Magic. As dúas actuacións serán de balde previa inscripción en bandoticket.com. A novidade deste ano é que a asistencia estará restringida únicamente a persoas empadroadas en Lousame. O Festimaxia é unha actividade organizada polo Concello en colaboración coa Rede Cultural da Deputación da Coruña. Conta atrás para a segunda edición da Media Maratón Concello de Vilagarcía. A proba vaise celebrar o vindeiro día 24 deste mes. Nestes momentos hai xa máis de 400 persoas inscritas e a organización agarda chegar aos 700 corredores. Dos xa inscritos, a metade son populares. O prazo para a inscripción dos federados remata o vindeiro luns, mentres que para os non federados pechará o mércores á noite. Trátase dun circuito homologado con epicentro no auditorio. O percorrido unirá o centro da cidade con Vilaxoán e Carril. Hoxe na presentación da proba fixeron un chamamento á veciñanza a participar. Salientaron tamén a cantidade de persoas que se agardan doutros puntos. Iso, ademais da parte deportiva, supón tamén un importante retorno económico para a cidade. Penso que o percorrido desta media maratón reúne todos os ingredientes necesarios para ser a media maratón máis rápida de Galicia. O ano pasado así o demostramos porque se inscribiron máis de 700 atletas nunha primeira edición. Penso que este ano vamos camiño de batir esa marca porque, bueno, actualmente hai 232 inscritos na proba popular, queda toda esta semana de inscripción. Son moitísimos, casi 700 personas que o esperemos superar este ano, pero que na súa maioría veñen xa o día anterior, moitos acompañados das súas familias, tamén de, bueno, as súas parellas, os seus fillos. Isto fai que tanto as plazas hoteleiras como de pisos turísticos de Vilagarcía de Arousa vayan a estar ocupados todo o fin de semana. E agora un apuntamento de vela. O Real Club Náutico Portosín organiza esta fin de semana a regata clasificatoria da clase Ilca. Na proba participarán un cento de embarcacións chegadas dende diferentes clubes de toda Galicia e tamén de Portugal, que buscarán puntuar e poder entrar a formar parte da selección da comunidade. A regata, conformada por 3 categorías, Ilca 4, Ilca 6 e Ilca 7, ofrecerá un gran espectáculo visual e deportivo sobre as augas da ría de Muros e Noia debido ao alto nivel dos participantes e o seu gran número. A saída da primeira manga está prevista para o sábado ás 2 da tarde e o domingo arrancará a partir das 11 da mañá. A entrega de premios aos gañadores de cada categoría realizarase na sede social do Náutico Sonense ás 5 da tarde. Pois así marchamos, graciñas como sempre por estaren aí, habemos estar de volta aquí o vindeiro luns, entre tanto, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais.